Falamos do caso da pequena Xunta Basterra, que aínda ten moitos interrogantes sen resolver. Hoxe falaremos deles, por exemplo, das actitudes dos pais o día da morte da súa filla, de se existen outras liñas de investigación que non trascenderon aínda. Falaremos de todo iso cos xornalistas do programa que levan o caso e que tiveron acceso ao sumario e a diferentes fontes da investigación. Temos, como dicía, connosco a diferentes xornalistas, eles son compañeiros, eles tamén son xa coñecidos por todos vostedes. Son, por exemplo, Rocío González, boas noites. Grazas por estar aquí. Natalia Palmou, boas noites. Boas noites. E David Espiño, boas noites. Moi boas noites, Vera. Grazas por acompañarnos. Bueno, o tema, sempre que o tocamos este programa, o dicimos porque é un tema sensible, falamos do asesinato, da morte dunha pequena de tan só 12 anos. Temos que, para situar a todo o mundo, remitirnos a esa noite do día 22 de setembro, cando esa nena de 12 anos, a Xunta Basterra, aparecía morta, presuntamente asesinada, nunha pista forestal de Teo. Se vos parece, como hai moitos temas que imos tocar, imos, pois nunha pizarra que temos colocada no plató, pois sinalalos, para resaltalos un pouquiño, e vamos falando, pois dos datos que podemos ter dese acceso que, que tivestes a diferentes fontes de investigación. Pareceme interesante, por exemplo, para empezar, falar do tema, se vos parece de forma cronolóxica, por exemplo, desa denuncia que se pon en comisaría por parte dos pais. Esa denuncia, pareceme interesante falar do ADN e tamén dese momento no que se anuncia a aparición do corpo, de a Xunta. Morte da nena. O tema da denuncia, non sei, David Espiño, Natalia ou Rocío, calquera de vos que queira falar, os pais non teñen a nena da casa, pasa pouco tempo, queremos saber exactamente cando, póñense nerviosos e diríxense a unha comisaría de Santiago de Compostela para falar e para denunciar a desaparición da nena. Como corre este tema? Efectivamente, sabemos que os pais diríxense a esa comisaría, a Comisaría de Policía de Santiago de Compostela, nun espazo temporal situado entre as 10 menos cuarto e as 10 da noite dese 21 de setembro. Situámonos nese día, ambos os dous pais acheganse á Comisaría de Policía nunha actitude que podemos dicir que efectivamente demostra certa desesperación, non? Como poderían demostrar calquera pai que lle falta o seu meniño, a súa meniña, neste caso, a Xunta Basterra. Nese momento, é certo que xa, como podemos saber dende fontes de investigación, os propios axentes da policía lles estrana unha primeira cousa, un primeiro detalle, e é que, segundo denuncian, a esa desaparición, dende o tempo da desaparición ata que eles chegan á comisaría, non pasa máis que como máximo 2 horas. Polo tanto, xa os propios axentes se poñen un pouco, digamos, en atención, como un exceso de alerta, efectivamente. Pero a cousa, Rocío, como ben dicías, aínda se complicaría un pouquiño máis esa noite nesa comisaría porque a propia versión que dá Rosario Porto foi modificándose, non? Sí, a ver, como nos dixeron as nosas fontes, realmente o primeiro paso que lles fai tamén sospeitar xa da actitude deles é que vai cambiando a súa versión ao longo da noite, ao longo desa presencia durante o tempo que está na comisaría, non? Nun primeiro momento sale hasta as portas da comisaría e aí xa fai como que empeza medio a falar para ela mesma dicindo que cando se foi á casa de Teo que iba a ir a un centro comercial de Santiago a comprar unhas cousas e que lle había quedado a carteira, que ten que volver e se hai un primeiro cambio que ten que facer nesa declaración, non? Para non perder o fío do que estamos a falar, falamos desa denuncia en comisaría dos pais, vai pasando o tempo. Estaba a comentar, Rocío, se non me equivoco, que hai un momento en que deciden acompañar a eses pais á súa casa, é dicir, a casa de Charoporto, que está na rúa do Doutor Teixeiro, pero van acompañados de membros da Garda Civil e da Policía. Sabemos que pasou nesa primeira inspección ocular, nese rexistro, cando chegan por primeira vez a casa? Temos que ter en conta que é un detalle que polo momento non trascendeu moito, a que nos podemos ter acceso a él, que mentras se produce esta declaración da denuncia, na Comisaría de Policía xa se desplaza unha patrulla ao propio domicilio de Rosario Porto. Mentres os pais están na comisaría. Están na propia comisaría, é un detalle que polo momento non se sabía. Eses axentes chegan a casa, o primeiro que fan é valorar un pouco, en principio, a primeira situación, que pode pasar aí, porque, lóxicamente, o discurso ten algunha flaqueza, digámoslo así. O primeiro que atopan cando chegan eses axentes de policía a esa casa de Rosario Porto, que é chamativo tamén, na propia entrada da porta, son as zapatillas, son as zapatillas de cor branca deportivas que supostamente a nai nese momento está denunciando que a Xunta Basterra levaba postas.
entran no interior e o que fan é registrar varias estancias da casa, entre eles o patio de luces. O certo é que non atopa nada e posteriormente, mentras eses axentes están facendo ese registro, é cando se acaba esa declaración, creo que é así, Natalia, e se desprazan outros axentes ao propio piso de Rosario Porto. Acaba a declaración e deciden acompañaros outra vez á súa casa para ver que se pode atopar xa diante deles, non? Diante dos pais, en todo momento. Diante dos pais, sí. Chama a atención, é certo que, como se dixo, o móvil da nena está na casa e miran a ver que atopan aí. O móvil da nena está na habitación da nena de Asunta, entendo. Na habitación da, sí. Entón, eles queren saber se por aí se pode sacar algunha pista. Sí. E aparecen como últimos mensaxes unha mensaxe a un dos seus mellores amigos. Entón, pois, o primeiro que se lles ocorre, pois hai que chamar a este rapaz para ver se el sabe algo. E, sorprendentemente, os pais da Asunta consideran que é moi tarde para chamar a ese rapaz, son as 12:30 da noite, como imos chamar a esta hora? Isto que estás a dicir son palabras e unha frase dita por algún dos pais de Asunta. Consideran que é moi tarde para chamar a alguén e para preguntar polo paradeiro da súa filla. Sí. É algo que... Sorprendente, non dicimos nada máis que sorprendente, polo menos. Esa é a miña opinión, claro. Claro, eso sí que tamén fai sospeitar... Iso todo consta no sumario, é parte desa investigación, parte da instrucción do caso. Eso está nas declaracións que se fixeron a toda agora. E que ao mesmo tempo denotan un cambio de actitude que decíamos esa primeira chegada da comisaría da policía con os pais nerviosos, buscando a súa meniña, que pouco a pouco, co paso das horas, pois van derivando noutra actitude, digamos, diferente. Non é a primeira actitude da primeira hora da noite. Diferente porque, claro, cada quen pode actuar dunha maneira diferente, pero, insisto, se falamos duns pais co que comporta e co que conleva a ser pai dun neno, dunha nena, ao fin e ao cabo dun neno pequeno, dunha nena pequena neste caso, se alguén se pone nesa situación, nese papel dese pai, desa nai, tes que estar superado pola situación e polos nervios e facer calquera cousa que consideres oportuna para dar co paradeiro desta nena nese caso, non? Entón, a min, sinceramente, sorpréndeme esa reacción de é moi tarde para chamar a este amigo de Asunta, presumiblemente. Ben, falamos desa habitación da nena de Asunta na que se atopa o teléfono. Que máis sabemos que había nesa habitación de Asunta? Ela, presumiblemente, estaba estudiando cando Charo dice que a deixa na casa, non? Tamén lle sorprende o feito de que a nai conta que a rapaza quedaba estudiando cando ela sae da casa, efectivamente, chegan ali e os libros están colocados no chan, quizáis excesivamente ordenados, non? Todos os libros abertos, cos bolis... Normal que estivesen no chan? Ela estudiaba no chan. Sabemos que ela estudiaba no chan. Estamos falando de percepcións que nos transmitiron as fontes de feitos ou escenarios que a eles lles chaman a atención relacionados cos pais dela, non? Atitudes que poden ter cando collen o teléfono, cando entran nunha habitación. Entón, bueno, son pistas que a eles lles van dando, encamiñando a investigación cara a estas dúas personas. Sí, van tendo datos, imagino, percepcións sensoriais tamén do que están vendo e das reaccións que están vendo por parte dos pais neste caso, non? Son actitudes que se están tendo en conta na instrucción, claro. Claro, temos que insistir que todo o que estamos contando, evidentemente, porque este equipo de Galicia 112, este equipo de xornalistas co que traballamos, que conforma o programa, tivo acceso a diferentes fontes da investigación e tamén a este sumario do caso de asesinato, do presunto asesinato de Asunta Basterra. Máis cousas, avanzamos, xa falamos desa denuncia en comisaría, dese rexistro, tanto no piso Teixeiro, non falamos dese rexistro na casa de Teo, o que tamén, bueno, se desplazan as forzas de seguridade para ver que se atopa ali. Xa é un rexistro que se produce de madrugada, xa nos poñemos no día 22 de setembro. En ese primeiro rexistro, pois atópanse diferentes detalles, por exemplo, o que podemos averiguar, un dos detalles que máis chama a atención dos investigadores cando chegan ata ali, é que nunha papeleira hai diferentes restos. Nesa papeleira podense atopar, por exemplo, pois panos que parecen usados, están aínda húmidos, tamén hai unha mascarilla, pero é certo que son digamos, detalles que nun contexto poden aportar información nese momento, pois estamos, dicímolo claramente, nesa noite na que aparece o cadáver da Asunta e aínda está todo, lóxicamente, pois moi desligado. Pero sí que pouco a pouco eses elementos van cobrando máis e máis forza, non? Porque estamos falando dese rexistro da casa de Teo cando a
acaba de ser comunicada que apareceu un cadáver dunha neno que pode ser o cadáver de Asunta. Efectivamente. Que sabemos dese momento da notificación a eses pais de que apareceu o cadáver da súa filla? Como reaccionan eses pais? Que sabemos ao respecto? A ver, esa é outras das reaccións que volven a encamiñar a investigación de cara aos pais. Cando lles van a notificar que apareceu o corpo e que probablemente sexa a filla deles, están no domicilio de Rosario Porto en roupa de cama, en pixama. E, bueno, parecelles un tanto extraño en canto a que se supón que ese día pode vir xente a casa, que poden vir avisalos efectivamente de que pasou algo, de que apareceu a nena, de que non apareceu. Bueno, é outro indicio que eles están acostumbrados a afrontarse a este tipo de casos e son pistas que a eles lles van dando que pode haber indicios de que estén implicados. Bueno, que dito así, Rocío, a verdade é que sigue sorprendendo. Eu, de verdade, que falamos, insisto, duns pais que teñen a súa filla desaparecida, chegan a comunicarlles que se atopa un cadáver que corresponde a súa filla, e falamos duns pais que estaban metidos na cama, entendo, e vestidos con pixama, é dicir, que estaban nunha actitude que estaban, non vou a dicir eu tranquilos, pero que estaban dormindo nese momento cando se chama a porta e se lle vai comunicar esa, mala noticia de que aparece o cadáver da súa filla. Onde aparece o cadáver de Asunta? Que sabemos ao respecto da zona desa pista forestal de Teo onde aparece Asunta morta ou presuntamente asesinada? Pois é unha das partes, digamos, máis novidosas ás que podemos ter acceso. Foi unha das partes máis comentadas porque o cadáver da Asunta Basterra aparece tan preto da casa de Rosario Porto, posteriormente imputada polo posible presunto asasinato da súa filla. Non se tiña moi claro por que estaba nesa posición, por que estaba nese lugar, a carón desa casa, nunha pista transitable, pero podemos saber, os investigadores así nos lo sinalan, que ese lugar non foi escollido ao chou, e explicámonos moito mellor. Por que se escolle ese lugar? Pois posiblemente unha das hipóteses máis fortes. Coñecemos que ese lugar é un dos lugares máis transitados nesta zona de Santiago de Compostela, de que falamos en Teo exactamente, onde se producen diferentes encontros sexuais, moitas veces entre parellas homosexuais. Que implica isto? É un lugar que podemos denominar altamente contaminado por diferentes fluidos de todo tipo. Claro. Polo tanto, as persoas que buscan ese lugar para deixar un cadáver, o que están buscando realmente é eliminar calquera pista que poida dar ese cadáver. Sabemos que os cadáveres poden falar despois de mortos, figuradamente, temoslo comentado moitas veces aquí, e eliminar calquera pista é fundamental. E ese lugar, esa pista onde aparece, esa especie de descampado onde deixan o cadáver da Asunta Basterra, sen dúbida é un dos lugares que mellor poden borrar esas pistas que pode levar o cadáver da Asunta Basterra. Por lo tanto, non é casual, senón que os investigadores nos din que é un lugar perfectamente buscado e perfectamente escollido para deixar ali o cadáver. De feito, David Espiño, o cadáver levaba probas, é dicir, había restos, por exemplo, de Charo, sábese despois desta investigación, a Policía e a Guardia Civil Científica actúan neste modo, e sabemos que hai restos nas axilas, por exemplo, de Asunta, sí que había restos, posiblemente dese empurre da nai, non? Cando ten que levala, supostamente, ata ese sitio. Pero o corpo de Asunta, tal e como aparece, fala, como di Espiño, ten máis restos biolóxicos, segundo o que sabemos, insistimos, remitíndonos ao sumario e á investigación. Que máis sabemos, Natalia? Nun primeiro momento, cando ven o corpo da nena, eles teñen claro que aparece unha mancha na camiseta, eles teñen claro que esa mancha sexa é de semen, non? O que pasa é que, como todos sabemos, despois de analizala, pois parece ser que hai un pequeno problema no laboratorio central. Esa famosa contaminación, na que aparece o fluido dunha persoa que nun principio se supón que non está aquí en Galicia neses días. Neses momentos. Digamos que hai un problema, non? Porque esa pista que tiña a Policía, a Guardia Civil, a investigación, queda contaminada e inservible. Claro, para seguir esa investigación, pero é importante o que estás a dicir porque cando a nena aparece está vestida cun pantalón, cunha camiseta, cunha suadeira, pero esa camiseta tiña unha mancha. Esa Policía Científica, como estás dicindo, co esa luz de infrarroxos coa que pasa, para ver, detecta unha mancha dun fluido que eles están na liña de que pode ser casi seguro unha mancha de semen, pero o problema está cando se manda a analizar a Madrid e aí
Perdemos esa pista porque se mezcla nesa famosa máquina que se chama, Espiño, a centrifugadora. Centrifugadora famosa que estábamos a falar estes días de todos os términos. Pequeniña que funciona a través dun sistema informático. Efectivamente, que tería que dar esa mostra de ADN, ¿no? Lo que pasaba aí. Pero aí onde perdemos a pista é onde se perde, bueno, pois como podía seguir esa investigación porque se mezcla con esa outra proba, ese outro resto de fluido que estaba en Madrid, supostamente. Porque ademais o que se cree é que a mancha que aparece na camiseta non é dese día. Son restos de outro día que tras lavar a roupa, pois poden quedar aí. E claro, a contaminación na centrifugadora é máis forte que o que podía ter que o resto da camiseta, que era unha mancha un poquinho máis feble, o mellor, non? Que non era tan evidente. Sí. Bueno, en todo caso, pareceme crucial, é un erro de base, se podemos dicir, porque é verdade que xa hai unha liña que temos que abandonar, ou que a instrucción ten que abandonar, neste caso o xuiz, porque claro, está perdida como tal. Máis cousas, avanzamos. Importantísimo pareceme tamén que analicemos un pouquiño os perfiles de Charo Porto, Rosario Porto e de Alfonso Basterra. Actualmente, xa saben, en prisión preventiva, por orden do xuiz instructor deste caso, o xuiz Taín. De Charo Porto, que sabemos do seu perfil? Que sabemos de como era? Que carácter tiña? Temos pistas nese domicilio que la tiña na rúa do Dr. Teixeiro? Bueno, anecdótico, a imaxe que a propia familia tiña da tenda de Rosario Porto, non? Con unha persona con problemas de memoria. De feito, a casa, cando se vai a algún dos registros, pódese ver que está a porta, algo na habitación de Asunta, chea de posit, de notas con como cerrar o garaxe, como cerrar, como poñer a alarma, bueno, todo con notas. Notas para a propia Rosario Porto. Para lembrar cousas da vida diaria e rutinarias, casi mecánicas, vaya, para calquera de nós, non? De feito, Asunta no seu móvil tiña o teléfono da súa nai guardado como mamá olvida chaves. No seu móvil a nena ten a súa nai non grabada como mamá, senón mamá olvida llaves. Efectivamente. Que curioso isto, relacionado co tema dos papeliños na porta. Que a propia familia ten dela. O sea, que era unha persoa que se esquecía con facilidade das cousas. Ten un problema de memoria. Problema de memoria. Curioso. O carácter de Charo, estábamos a falar do carácter de Charo nese momento en que vai poñer a denuncia en comisaría, como se comporta, esas conversas no calabozo, por exemplo. Como se mostra Rosario nesas conversas? Que sabemos? Sen dúbida un dos puntos claves desta investigación, porque é certo que dende un primeiro momento se sinala a Rosario Porto e dende a propia investigación se sinala como a presunta autora material desa asfixia mecánica que lle produciu Asunta Basterra en connivencia co seu propio home, pero toda a atención se focaliza en Rosario Porto. Esas conversacións do calabozo quizáis cambian a perspectiva da relación existente entre eles. Temos que lembrar que eles estaban separados, pero soubemos que, aínda que estaban separados dende había uns meses, seguíanse vendo, seguían mantendo, digamos, unha relación que non vamos calificar aquí ata que punto, pero sí que seguía existindo esa relación, non? Neses calabozos quedou demostrado que máis ben é Alfonso Basterra quen leva a guía nesa relación. Ata ese momento tiñamos unha idea de Rosario Porto como a persoa que presuntamente levou todo a cabo o plan, a persoa que pensou en todos os detalles. Non obstante, nesa conversación que foron trascendendo pouco a pouco deses calabozos, que están recollidas en sumario, insistimos que estamos falando sempre baseándonos no sumario. É o propio Alfonso Basterra quen sempre pon atención a Rosario Porto, que de vez en cando parece que quere dicirlle certas cousas, pero é o propio Alfonso Basterra que nun intento de, polo menos, facerlle ver que poden estar sendo gravados, lle di que estea tranquila, que se calme, que non diga nada do que se poida arrepentir. Aínda se chegan a colarse certas frases que tamén demostra... De feito, foi un ratiño mostrame David Espiño que hai unha frase, bueno, que xa o mellor a xente a pode escoitar, pero que manda calar a Charo Porto directamente. Sí, dame solo un minutiño para buscala, para buscar esa frase. Que vamos a lerla perfectamente como está recollida nesas conversacións. Pero curioso, cando menos porque estamos sempre falando dese momento inicial no que coñecemos toda esta historia, todo este asunto de asesinato de Asunta Basterra, cunha imaxe de que dun Alfonso Basterra máis sumiso, mellor nesa relación, e unha Rosario Porto máis, dominante nesa relación. Como cambian os papéis, non? Cando xa escoitamos as conversas de calabozo, e como Alfonso Basterra lle di, xa está, cálmate, Rosario, cálmate, por favor, deixa de falar e non fales máis, reláxate. Aínda así,
Rosario chega a dicir unha frase que os investigadores teñen moi en conta, sabemos que é unha das liñas de investigación, tentar descubrir a que se refería Rosario Porto cando lle di que a túa imaginación calenturienta vai nos xogar, vai nos dar moitos problemas. Digamos que é un dos puntos claves que os investigadores ainda están tratando de clarificar. É unha das interrogantes que temos aí. Exactamente, esas interrogantes para saber a que se refería Rosario Porto cando nese momento Alfonso Basterra lle di que se calme e que non siga falando porque posiblemente ele é consciente que os están grabando. Bueno, de feito, hai abertas outras liñas de investigación que, bueno, non procede agora, nin están atadas, nin teñen as probas suficientes, pero bueno, xusto para atar este tipo de reaccións que están a ver nos pais, non? Bueno, a mí parece moi interesante tamén, hai unha frase que estábamos a falar fai un momentillo antes de entrar en directo neste programa, é unha frase que recolle o auto do sumario. Vou ler textualmente: fue un plan muy elaborado, no tenemos la certeza del móvil, que insistimos, aínda que falta por resolver, pero lo que se intuye es algo tan retorcido que nos revolverá las tripas. Insisto, frase que se recolle no auto do sumario do caso de Asunta Basterra. Falamos de Alfonso Basterra para ir rematando. Falta un ordenador, non sabemos se portátil ou de sobremesa, e un móvil, un segundo móvil, é dicir, un aparato para falar, un móvil que non está xunto co ordenador. Que sabemos diso? Por que se esconde iso? De feito, é a investigación que cree é que o móvil que aparece non é o móvil que usa el habitualmente, porque hai moi poucas mensaxes, non hai movimento, digamos, dentro do móvil. Entón, precisamente, dese momento de revolver as tripas, pois quizáis iría un pouco encamiñado a esa falta dese ordenador que non se sabe moi ben. A que poderían atopar nese ordenador? Nese ordenador e nese teléfono. Pode facer referencia esa frase que, insistimos, está recollida no auto do sumario. Bueno, pois, moitas cousas que estivemos a falar esta noite aquí con este caso Asunta Basterra. Xa viron, tiñamos moitos datos por parte dos nosos xornalistas desta redacción de Galicia 112, datos que, bueno, que se van aportando, algúns xa coñecidos, outros foron novos, bueno, pois con matices que, bueno, que son cando menos curiosos, que aquí, bueno, pois non vamos máis que a poñer sobre a mesa, a comentar. En todo caso, gracias, de verdade, por estar aquí esta noite. Seguimos traballando, seguimos investigando, porque dará aínda moito que falar este tema, aínda hasta que, bueno, pois sexa resolto, hasta que, bueno, pois teñamos conformado ese xurado popular que vai xulgar todo este tema. Graciñas, de verdade, boas noites, os tres.